Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Alvariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. ¿Cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As follas comezan a caer nestes viñedos da adega Pazo Señoráns, no concello de Meis. Estamos nun momento de relativa calma, xusto antes de iniciar a poda e aínda coa resaca da vendima. Na denominación de orixe Rías Baixas recolleronse este ano algo máis de 42 millóns de kilos de uva, unha cantidade lixeiramente inferior á campaña anterior, pero máis que positiva dende o punto de vista da calidade. A uva madurou moi ben, tiña un moi bo equilibrio entre grado e acidez. Vendimiamos máis ou menos en fecha, o 12 de setembro, que é máis ou menos unha fecha de lo máis habitual. Non tivemos enfermedades, o sea que ao final a uva comportouse dunha maneira maravillosa. Ademais foi unha vendimia agradable, un pouco intensa, porque tivemos que apurar un pouco para evitar as choivas, pero non hai queixa e o viño pinta moi ben, o sea que agora hai que esperar un pouquiño, temos hubo máis cantidade de uva do que realmente tivemos en mosto, pero aún e todo pensamos que va a ser boa colleita. Nesta adega elaboran de xeito habitual 4 albariños, xoven, colección, selección de anada e tralos muros. Polo de agora, a súa xerente non se aventura a describir como pode ser o viño desta anada de 2024, aínda que ten algunha intuición. A verdade é que é moi difícil de predecir. A mí recórdame un pouco o que pasa que o campo sempre é perfilable, vale? Porque donde dices arre, ao final tes que decir iso. O viño non acabou, acabou a fermentación alcohólica, hai algún depósito que este ano imos ter que facer maloláctica, logo nos damos unha crianza sobre lías, o sea, hai que esperar bastante para darche realmente unha cousa sincera e realista do que vai ser añada. A mí, a priori, técnicamente falando, co que teño visto, recórdame bastante o 2010, cosa que nos alegra moito a todos, porque foi unha añada que a mí me gustou especialmente. O sea que a ver se siguen as cousas así e podemos dicir que ten algo que ver co 2010. Esta adega, que mantén aínda o seu espírito familiar, ten 21 hectáreas e media propias. Ademais, traballa con moitos pequenos viticultores da zona, ata sumar outras 33 hectáreas. A nós gustanos decir sempre que as Rías Baixas é unha denominación, unha subzona ou unha zona vitivinícola moi sostible. E sostible entendida en que, por suposto, tratamos de traballar o campo o mellor posible, sendo moi respetuosos co medio ambiente na medida das condiciones climáticas coas que convivimos, que todos sabemos, pero sobre todo porque social e económicamente falando mantemos un pouco a riqueza da zona, que as pequenas parcelas sigan en manos das mesmas familias, que les as coiden, que haya moita zona verde, que teñan un rendimiento económico a maiores do seu traballo habitual, iso vai que sea unha zona moi rica. Entón, nosotros non somos unha adega moi grande, pero sí que é certo que traballamos con moitísimo viticultor pequeno, que, bueno, a nos parece que nos enriquece a todos, que dalle despois moita complexidade, moita
profundidade dos viños, que permite que non sexan tan monocordes e expresas de maneiras diferentes, aunque ao final estamos falando de 14 km ao redor, sempre aportan distintas cousas, porque sobre todo o subsolo é un pouco diferente. Entón, nosotros non somos unha adega moi grande, pero sí que é certo que traballamos con moitísimo viticultor pequeno. Bueno, nos gusta traballar así. Agora é verdade que hai un perfil de viticultor moito máis grande, pero nos levamos 30 anos traballando ca mesma gente, mentras eles estén contentos, nos entendamos, respeten un pouco a maneira de traballar que temos, pois todos seguimos adiante, facendo o mellor que podamos. O principal mercado de Pazo Señoráns é España, con todo o 40% da súa produción destínase ao mercado internacional, destacando a súa presenza no Reino Unido ou nos Estados Unidos. Para nós o mercado principal é España, vale? A proporción varía un pouco según o ano, pero vendemos máis ou menos un 60% do que producimos en España e un 40% en exportación. Ese 40% está como o resto da ADEO focalizado sobre todo en Reino Unido e Estados Unidos, pero vendemos a 42 países diferentes. A adega está xa preparada para este Nadal, un dos momentos máis importantes en canto a vendas. Nos últimos anos están observando un comportamento peculiar que, así e todo, non supón unha mingua no seu negocio. Respecto á campaña de Nadal, está o mercado un pouco raro. A xente está prudente, está preocupada, entón, debo dicir que hai algún previsor que xa arrancou coa campaña de Nadal. Temos 3 ou 4 clientes habituales que xa están en ello, pero sí que é certo que parece que ven lenta, o sea, que se chegará a última hora, que debo dicir como ven pasando nos últimos anos, que todo deixan para o final, e a finales de novembro acordan que hai que facer os regalos e rapidamente pasan o pedido. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. García de Caamaño, da adega Pazo de Rubianes, da Vide Observador, e empatados a puntos. Traelala de adegas do Rexurdire e Terra de Mareas, da adega do mesmo nome, son os viños que completan o palmarés da Festa do Albariño de Palma de Mallorca deste 2024. Es el evento más antiguo que se celebra en Palma de Mallorca, y yo creo que tenemos que estar todos encantadísimos de poderlo hacer durante un mes en Mallorca. En Mallorca se habla de Galicia, del Albariño y de Cambados. Tanto que no lo dijimos, tanto en todas las cadenas de radio, locales y nacionales, en la prensa, ya lo dijimos, y en las televisiones locales, y en una de las nacionales, creo que fue Antena 3. O sea, eso es una promoción realmente muy importante, pienso yo, no solamente para el Albariño, sino para Cambados. Hay muchos mallorquines que vienen a Cambados y que hacen la ruta de Rías Baixas. Os premios entregáronse a semana pasada no Concello de Cambados. A cita celebrou a súa 27ª edición o pasado mes de abril. Unha cata a cegas na que participaron preto de 40 adegas cunhas 70 marcas de viño. Dende a organización animaron o sector a incrementar a súa participación no evento. Tenemos que presumir desa fiesta. Tenemos que apoyar esa fiesta. Tenemos que colaborar con esa fiesta. O sea, para mí es un poquitín difícil de entender cómo de tantas bodegas que hay, solamente participan 40, 42, 45. Y dentro de esas 40, 45 están los antiguos desde la primera fiesta que se hizo, como por ejemplo Luis de Bouza de Carril. Es de los más, el veterano de todas las fiestas. Es muy importante esto, puesto que las islas
al año recibe más de 15 millones de turistas. El albariño es sumamente apreciado por todos los extranjeros, digamos, de Centro Europa. Por eso, lo que decía Samuel, la prensa extranjera, la prensa inglesa, la prensa alemana, la prensa local, las asociaciones, etcétera, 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 ya conocen lo que es nuestro producto brillante de Rías Baixas. Entre os colaboradores para organizar esta festa figuran a Asociación de Hosteleiros Playa de Palma, a Escola de Hostelería de Baleares e a Asociación de Restauración de Mallorca. Tamén o Concello de Cambados. Durante a entrega de premios, o alcalde Samuel Lago comprometeu a colaboración do municipio na edición do vindeiro ano, a número 28. Ten unha repercusión moi importante, é unha feira distinta, non é unha feira pois, aberta, unha festa para todos os públicos, senón que é dirixida a un sector especializado, a prensa especializada, a restauración e a hostelería, e iso abre portas, abre mercados e ademais o fai en unha terra distinta da nosa, non? E que ademais ten a particularidade, en Palma de Mallorca, que hai moito residente de outros países europeos, particularmente Alemania e Reino Unido, e a prensa alemana e a prensa do Reino Unido tamén se fai moito eco deste evento, como temos comprobado ao longo dos últimos anos que temos participado. Según la Asociación de Restauración de Baleares, en los establecimientos de sus asociaciones, porque son dos asociaciones, más del 80% de los asociados tienen en sus cartas el vino albariño. Y en los grandes hoteles, porque Mallorca tiene una planta hotelera quizás de las mejores del mundo, los hoteles de 5 y 4 estrellas están prácticamente en todos. Ademais dos 3 primeiros premios, a Festa do Albariño de Mallorca concedeu 2 accésits, recoñecementos que este ano recaeron en Lagar de Cervera e Señorío de Rubiós. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. A tradición e o espírito galegos estiveron presentes no panel de catadores da Guía Padín 2025 en Madrid, onde tivo lugar unha exclusiva cata de 21 aguardentes e licores tradicionais de Galicia. Na cata a cegas outorgáronse as puntuacións para unha selección de destilados de Galicia con contraetiqueta que serán posteriormente incluídos na Guía de Viños, Destilados e Adegas de Galicia 2025, aínda por anunciar. A dirección da Guía Padín deulle un lugar preferente ás aguardentes e licores tradicionais de Galicia e de entre estas 21 mostras tiveron a ocasión de catar bagazo de Galicia e bagazo de Galicia embellecido, licor café de Galicia e licor e augardente de herbas de Galicia. Na cita participou, entre outros, Diego Martín López, gañador do Campeonato de Barmans da Comunidade de Madrid. Os asistentes divertíronse e mesmo se aventuraron a comentar a cata con Martín, mostrándose moi participativos e entusiastas con esta actividade. Deste panel foron escollidos 3 participantes por parte do Consello Regulador de Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia. Diego Martín, gañador do Campeonato de Barmans da Comunidade de Madrid na categoría de xefes de bar este mesmo ano, Marcos Terán Grimón, gañador na categoría de coctalería, e Gabriel González, gañador da categoría de mozo barman en Madrid. Na fin de semana do 6 e 8 de decembro, Salvaterra de Miño acollerá a súa festa do viño escumoso. Esta edición contará cunha xornada máis despois de que o Concello decidira ampliar a programación, aproveitando o festivo do día 6, Día da Constitución. A cita desenvolverase no recinto amurallado baixo unha carpa pechada. En total serán 11 as adegas participantes, unha máis que na edición anterior. Todas ofrecerán nos seus stands os viños escumosos que elaboran baixo o selo de calidade da denominación
denominación de orixe Rías Baixas. Serviránse acompañados de tapas doces, cafés e chocolates. A inauguración desta 10ª Festa do Viño Escumoso será o día 6 ás 6 da tarde, coa apertura dos stands. O sábado a celebración arrancará ao mediodía e ás 6:30 da tarde haberá un show de cócteles de escumoso. O domingo ás 11:30 terá lugar o acto de nomeamento de novos confrares da Confraría do Viño do Condado do Tea e Escumosos. Finalmente, Luís Padín realizará o tradicional de Golias, abre e o brinde. Antes do inicio da festa, o día 4, a Confraría celebrará unha masterclass de coñecementos prácticos na elaboración de viños escumosos polo método tradicional. Estará impartido por Agustí Torelló e Civil, asesor de varias adegas da DO Cava e de outras denominacións de orixe, propietario das bodegas Aterroca do Penedés e director de cata no Campeonato do Mundo de Sumilleres en Canadá e Estados Unidos. Para celebrar o Día Mundial do Enoturismo, Adegas Martín Codax, recoñecida como a mellor adega aberta ao enoturismo de España nos 6º premios de enoturismo Rutas do Viño de España, organizou un túnel do viño. Este evento ofreceu aos amantes do viño a oportunidade de coñecer de primeira man as distintas elaboracións da adega, nunha experiencia única que estivo maridada cunha selección de queixos con denominación de orixe galega. O túnel do viño, que se realizou nas instalacións en Cambados, contou con 3 quendas de acceso, cunha capacidade limitada de 40 persoas para garantir unha experiencia única. Durante o percorrido o túnel do viño, o visitante puido coñecer e gozar as diferentes elaboracións que Martín Codax Viticultores realiza non son as Rías Baixas, senón tamén as propostas da Casa de Marieta ou dos seus viños de Monterrey, elaborados a partires da uva Godello. O Día Mundial do Enoturismo, promovido pola Rede Europea de Cidades do Viño, busca poñer en valor a cultura do viño e fomentar o turismo vinícola en toda Europa. Adegas Martín Codax sempre destacou polo seu firme compromiso co desenvolvemento do enoturismo nas Rías Baixas e especialmente no Val do Salnés. A través dunha coidada programación de visitas e experiencias cada tempada, a adega convida a locais e visitantes a introducirse na riqueza cultural e paisaxística da rexión, con actividades que resaltan a contorna e as tradicións da zona. Para participar nesta programación enoturística, os interesados poden realizar as súas reservas a través da tenda en liña en www.martincodax.com. Con estas iniciativas, Adegas Martín Codax continúa posicionándose como un referente no turístico en Galicia, brindando experiencias inesquecibles que combinan a cultura do viño co goce dunha contorna única. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Los mexicanos lo toman con... Tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.